son Eva Antelo e son artista e deseñadora gráfica e tamén deseño web. Apunteime a esta residencia porque, bueno, levo moito tempo con este proxecto que se chama Gastarbeiter. Pareceume unha oportunidade moi boa de poder continualo, non? Porque ao final as residencias artísticas son como a excusa perfecta para darte tempo a ti mesma a continuar e a dedicarlle tempo a práctica artística por traballo ou por cousas persoais e demais, pois non tes como esa dedicación exclusiva durante un tempo determinado. Gastarbeiter é un proxecto que, bueno, o propio nome deriva de como se lle chamaban un tipo de políticas migratorias que foron moi comuns na Centro Europa dos anos 50 e 60, sobre todo en Suiza e Alemania. Necesitaban man de obra barata para as súas fábricas. Moitísima xente do meu arredor estivo na emigración, sobre todo na emigración en Suiza. Entón teño un montón, aparte de historias familiares, de documentación tanto fotográfica como de arquivo, e o que quero facer neste proxecto é darlle un sentido, darlle un contexto a toda esta historia familiar que moitas veces queda como unha anécdota ou unha curiosidade ou como unha cousa moi sentimental, pero da que falta toda a casuística que a fixo posible. Siempre les daban manuales de instrucciones, daban por supuesto que la gente no tenía ni idea de nada. Obviamente iban sin idioma y sin conocimientos y les daban siempre un manual sobre cómo comportarse. Cultura germánica de todo, así y así. El Instituto Español de Migración tiene instalado en Irún la estación de Renfe, la Casa del Trabajador. Puedes esperar ahí y tienes esto. Y luego aquí también tenían como las condiciones que se esperaban en la mayoría de los trabajos, en plan, vas a cobrar esto, el desempleo funciona así. A idea é facer un fanzine. Facer, bueno, unha serie de fanzines, sí, a través do collage, con reproduccións de todos estes documentos, pois precisamente porque algúns son como moi curiosos, non? Entón interésame que estén aí tal cual, non describilos, senón que se vexan. Utilizo moito o collage, tamén vai haber tratamento digital, pero principalmente collage, e con todas estas fontes oficiais que estou investigando nesta residencia, dar como un pouco de contexto. A idea é que sea pois unha pequena autopublicación, sair do persoal e intentar chegar un pouco universal, utilizando de base toda esta historia, estos datos familiares e con nome e apelidos para intentar convertilos como no contexto. Moita desta xente que emigrou, o sea, veciños meus e tal, están tendo ahora discursos anti-inmigración. E é ridículo. Temos que facer memoria da emigración e da alteridade e tal, pero non nin romantizándoa, nin dicindo nada, senón simplemente é a nosa historia e hai que sabela, e xa está. A verdade é que moi ben, xa desde o primeiro día foi toda unha sorpresa ver o sitio, ver a instalación, ver o ambiente, a organización está sendo increíble, están nos tratando super ben, entón 10 de 10, a verdade. Que ben.